Noia vestiuse de gala para xurar a bandeira. Máis dun cento de persoas de todas as idades ateigaron a praza do Concello nun acto solemne dedicado a civís para bicar a enseña nacional. Un total de 115 persoas se encheron a Alameda de Noia para a xur de bandeira organizada polos militares da EVA 10. O acto comezou coas palabras do xeneral xefe do Sistema de Vixilancia e Control Aéreo, que destacou a tradición co que contan as xuras de bandeira que se remontan á antiga Roma. Baixo o berro de "Sí, xuramos", máis de 100 persoas desfilaron na Alameda para bicar a bandeira nacional comprometéndose co benestar da nación. O acto enmárcase no 40 aniversario do EVA 10, que cumpre anos o 6 de novembro. Unha base militar que, segundo o alcalde de Noia, trouxo á vila prosperidade, dinamismo e riqueza. Para rematar o evento, soou o himno de España e os militares participantes comezaron un desfile polas roas próximas á Alameda.